Ola, bo día. Bo día, amigos e familiares do alumnado das nosas escolas artísticas, compañeiros de corporación, prezado público.
No ano 2021 decidimos sacar á rúa as nosas escolas artísticas municipais co fin, por un lado, de achegalos á veciñanza e, por outro, de contribuir á formación e tamén á motivación do seu alumnado. Como vedes, 4 anos máis tarde, xa non caben aquí máis artistas debaixo desta cuberta. Estamos no límite, xa non caben moitos máis. E a verdad, para nós é unha satisfacción, porque sen medo a exagerar, creo que hoxe imos asistir ao espectáculo máis grandioso que se ten feito non só baixo esta cuberta, senón en todo Oleiros. Porque vou vos contar. Comezamos este concerto ca orquesta dirixida por don Jorge Galán, que interpretou a obra de Olympic Spirit, e tras 2 temas máis entrarán en escena os cantantes solistas, os coros de profesores e alumnado, o coro La Tremenda Tremolina, e baixo a batuta de Nilo García Armas chegaremos despois co alumnado da Escola de Danza hasta 222 persoas, 222 participantes. Así que tamén nese sentido quero pedirvos disculpas por este pequeniño retraso, pero bueno, coordinar a toda esta xente máis algunha incidencia que sempre sucede, pois creo que é perfectamente entendible. Desde logo, todo isto non sería posible sin o traballo e a coordinación de grande cantidade de persoas ás que lle temos que dar as gracias. Gracias, en primeiro lugar, á dirección da Escola de Música por crear este espectáculo e polo seu entusiasmo, sempre polo seu traballo constante. Sempre que lles propoñemos algo, ou incluso ahora xa nos lo propoñen eles, pois non hai máis que gañas e gañas de traballar e de facelo ben e coordinar a todo o mundo posible. Gracias tamén ao profesorado pola súa implicación na formación e na motivación do alumnado e tamén por participar nestes espectáculos. Grazas tamén, por suposto, á Escola Municipal de Danza, que sempre está aí, tanto a súa dirección, profesorado e alumnado, que sempre están dispostos a participar en todo o que se lles propón, a maiores das súas funcións que teñen, a maiores da súa escola, non? E moitas gracias tamén al coro La Tremenda Tremolina de Dorneda, que participa aquí hoxe con 50 integrantes. E, por suposto, gracias a todas esas persoas que están sempre detrás e sen as que, sin o seu traballo, isto non sería posible. Moitísimas gracias, en primeiro lugar, a Ramón, o conserxe da Escola de Música, pola súa boa disposición sempre. Gracias tamén ao personal técnico de CEGA, o transporte de instrumentos de Luis Sánchez, gracias á Policía Local, aos compañeiros dos servicios municipais, penso que non me esquezo a ninguén máis, e aos membros, aos técnicos da Concellería de Ensino, pois que permiten que estas escolas funcionen ano tras ano. Moitas veces o noso alcalde nos di que se facemos cada un o que nos corresponde, pois a obra será invencible. Aquí hoxe creo que a xente, moita desta xente fixo máis do que lle corresponde e creo que ademais de conseguir o invencible, conseguirán, espero, a excelencia, porque eles o valen e ademais o traballo é moi importante que hai detrás. E, sobre todo, disfrutádeo. Volveremos a celebrar este espectáculo máis adiante, xa vos avisaremos, en Santa Cruz o día 9 de xuño. Pero, nada, vos deixo sin máis que a Orquesta Sinfónica, Coros e Escola Municipal de Danza. Moitas grazas.
¿Hakuna Matata? No sé qué es su lema. No hay problema. Eso es un lema. ¡Hakuna Matata! Estas dos palabras solucionarán todos tus problemas. Así es. Fíjate, Boba. Él fue un joven jabalí. ¡Yo fui un joven jabalí! Muy bonito. Su cuerpo emitía un aroma interior y que la bala que para la digestión. Los amigos se van y me siento peor al saber que se van con el bien pasado. ¡Qué mal lo pasé! ¡Me quería esconder! Que hay vino delante. Lo siento,
podemos ser, Claro, por supuesto, pero ¿no has entendido bien? no podemos ser. De mi ley, me parece el rey. Mira cómo bailo, mira cómo ando, mires donde mires, siempre estoy al mando. Yo voy a ser león. Él va a ser el león. Yo voy a ser el ser humano, el animal más intelectual, es el que actúa con menos inteligencia. El hombre debe reflexionar por su falta de respeto al medio ambiente. Es una locura pensar en un desarrollo económico ilimitado, en un planeta con recursos naturales finitos. La naturaleza se lamenta, pues tenemos que aliviar la pobreza, porque el que no tiene recursos, ante la desesperación por alimentar a su familia, talará el último árbol y pescará el último pez. La naturaleza implora para reducir nuestra insostenible forma de vida, pues ya no es viable una economía sostenible. Es el momento de aprender a consumir menos y mejor. La falta de respeto al mundo natural solo trae pandemias y desastres naturales. Pone en peligro la biodiversidad y aboca a la ruptura del ciclo de la vida. Si miramos al cielo, veremos el brillo de las estrellas. No las apaguemos.
Permanece aquí.
venimos a saludar a Dante. Un aplauso para este coraje de profesores que tenemos. Tremendo, tremendo. Muchas gracias. Un grandísimo aplauso, muchísimas gracias por el esfuerzo para Danza, por favor. Y sus profesores también. Muchísimo trabajo. Muchas horas. Un gran aplauso para ese coraje también, Coro de la Tremolina, y para su director, Coco. Muchísimas gracias. También antes de terminar, y ya que estáis pidiendo otra, quería agradecérselo sobre todo a Malu, porque ya la veis. Está pendiente de todos, sin ella imposible. Y sobre todo a los alumnos de esta orquesta y de esta banda, que son increíbles. Vamos a por una más. Friendly Man.